hai unhas semanas, neste mesmo lugar, pois anunciamos que tiñamos pechado un acordo para que os orixinais do álbum Nós quedaran definitivamente en propiedade do museo. A colección adquírese por 650.000 euros, os términos, bueno, da negociación foron moi fáciles, dado que había unha valoración das non po seguro de cando se deixou aquí, e dado que había tamén ofertas, a familia tiña ofertas ou expectativas que lle podían dar bastante máis. Entón, a negociación sobre esa base do que estaba valorado pois foi moi fácil, dado que había a vontade da familia de que quedara no museo. Que quedara en Pontevedra, chegouse ese acordo que creo que é altamente beneficioso para o museo. Creo que é unha gran noticia para o museo, creo que é unha gran noticia para Pontevedra e para Galicia. Incluso pudo haber o risco de que se fora, de que se marchara de Galicia. ¿No? Dada a relevancia e a trascendencia desta obra, para o Museo de Pontevedra sería unha traxedia que non estivera no museo de maneira definitiva. Esta é unha extraordinaria oportunidade para reforzar ese diálogo de Castelao co museo e reforzar esa vinculación que Castelao tivo sempre co Museo de Pontevedra. La colección Nós llega a manos de mi madre, María del Carmen Lino, a través de su padre, José Lino Sánchez, quien mantenía una estrecha relación de amistad y confianza con Castelao. Nuestra familia entendía que lo más importante y lo más relevante en todo este tiempo era poner a disposición de todos los pontevedreses y de todos los ciudadanos la posibilidad de disfrutar de estos dibujos, algo que quería tanto Castelao como mi abuelo José Lino Sánchez, siendo la cuestión de la titularidad de la colección Nós secundaria.